exixir a derogación da reforma laboral. Ese é o obxectivo principal da concentración convocada para mañá por Comisións Obreiras e UGT. Os sindicatos están convencidos de que esa é a única solución para que os traballadores non se vexan abocados á reducción drástica de emprego, ao sometemento á pobreza e á exclusión social. Estamos pedindo por activa e por pasiva que isto hai que coller e hai que atallalo, e vemos que, bueno, pois que por as circunstancias políticas, pois vaise retrasando, vaise degradando a situación dos traballadores e das traballadoras cada vez máis. Os sindicatos poñen o foco na sentenza do Tribunal Constitucional do pasado 16 de outubro. Nela permítese o despedimento obxectivo por ausencias intermitentes, aínda que sexan justificadas, unha medida que non foi aprobada por unanimidade. A sentencia non encontra que sea aclamada por unanimidade, que non sea aceptada por unanimidade, en este caso, dos magistrados do Constitucional. Solo 8 magistrados están a favor desta sentencia, mentras que hai 3 votos particulares discordantes con esta sentencia, porque, lóxicamente, entenden que non pode primar o que é a liberdade da empresa e a produtividade da empresa por encima da salud e do benestar dos traballadores. Dende UGT e Comisións Obreiras advirten das consecuencias que terá esta sentenza nas empresas españolas e aseguran, ademais, que as mulleres serán as máis afectadas. Hai un número importante de traballos que están feminizados e que significa isto que, ademais, hai unhas dobles jornadas de traballo no que se refiere á muller. Por un lado, o traballo na empresa, pero por outro lado logo teñen que facer o seu traballo nas súas casas, atender aos fillos, etc. etc. O problema que vai a traer isto é un problema de gravedade nas empresas, porque a xente con medo, lóxicamente, a ser despedidos, sin estar curados, van a ter que asistir ao traballo para non perdelo. E, polo tanto, isto dá lugar a unha situación de difícil recuperación para os traballadores nas súas doenzas, pero ao mesmo tempo poden xenerar nas empresas situacións de contagio de enfermedade. Hai que ter en conta que unha gripe, se unha persona non está curada da gripe e vai a traballar, iso vai a producir unha situación de contagio. Tanto Xosé Ramón Piñeiro como Ramón Vidal están convencidos de que a única solución ante este problema pasa por derogar o artigo do Estatuto dos Traballadores, un artigo 52 que existe dende o ano 1980, pero que foi endurecido coa reforma laboral aprobada no ano 2012 polo goberno de Mariano Rajoy. A concentración convocada por UGT e Comisións Obreiras será mañá ás 12 fronte á Audiencia de Pontevedra.